Os parlamentarios do PPDG falaron tamén do problema da financiación dos concellos, a colación dunha advertencia do alcalde de Lalín. Algúnas van a desaparecer, desgraciadamente, algunhas xa desapareceu, outras pois están no camiño, pero a ver se a gran maioría serán aguantado hasta que veñan tempos mellores. Ese é o reto que vamos a ter durante o ano 2010 e probablemente incluso no 2011, porque se ben é certo que o 2009 foi malo, o 2010 prevese peor e o 2011 para a administración local vai ser unha catástrofe total. Os populares insisten na necesidade dun pacto de financiación local. O grupo parlamentario coincide co análisis de que se queda algunha financiación que ten que ser abordada a fondo e que ten que haber un gran pacto de Estado ni máis ni menos a financiación dos concellos. Os concellos tamén son Estados e os concellos teñen unha importante prestación de servicios cada vez incrementada e que non pode sufrir os avatares como está a sufrir pois das inclemencias da crisis para que se lle recorte de esa forma tan sustancial. Aseguran que se a Xunta non tivese posto en marcha un plan de cooperación dos concellos, a crise sería aínda máis grave para as arcas municipais.